a protexer os intereses da clase da oligarquía española e consolidar este modelo de capitalismo neoliberal tan injusto, insolidario e antidemocrático. Non podemos permitir que esta política represiva nos paralice. Temos que continuar respondendo con firmeza a estes ataques contra a clase traballadora, facéndolle ver ao goberno e ao capital que non imos dar nin un paso atrás na defensa dos nosos dereitos e dunha vida digna para as xeracións presentes e futuras. Compañeiros Marcos, Carlos Alján e Carlos Búa, moito ánimo, moita solidariedade, moitas grazas polo voso compromiso coa clase traballadora e tende a seguridade de que seguiremos a denunciar esta injustiza e non pararemos ata que vos sexa retirada dita condena. Pontevedra, 17 de xullo de 2012, asinado CIGA, Comisións Obreiras, Euxen.